Bueno, pois estamos no foro de internacionalización da Asociación de Concellos Fisterra Muxía e a fin deste foro é precisamente darlle un pulo internacional a este camiño coa aportación de achegas multidisciplinares, o intercambio de boas prácticas, como saber o que están facendo outras asociacións, un desenvolvemento sostible dos camiños e sobre todo dun camiño que ten tanta potencialidade como é o camiño do fin do mundo, non? Eu creo que hai unha serie de valores que estamos poñendo enriba da mesa: a profesionalización, a innovación e digitalización como base desa internacionalización, a feminización e o tema de pôr en valor as técnicas de turismo que están traballando nos concellos, as publicacións, non? O tema de colaborar coa Universidade de ter asinado un convenio, e eu creo que o tema de facelo sustentable desde o punto de vista das persoas que viven no territorio pode ser unha marca distintiva da casa. Non poñer tanto o foco no peregrino, evidentemente que tamén, pero no territorio e nas persoas que traballan nel. Que os territorios, as experiencias, os produtos que ves nun destino te emocionen, porque ao final as emocións é o que te levas de volta a casa. Para mí esa é a viaxe.